Achégase xa o concurso xeral de traslados do curso 2023-2024 e con el unha das preguntas que máis habitualmente facedes nesta época que é que puntúa no CXT. A continuación, vas descubrilo. Un apartado que non ten límite de puntuación, vale? Que podes acumular aí nel a puntuación que vos queirades é o da antigüidade, vale? Temos en primeiro lugar, a antigüidade no centro, que é isto que estades vendo aquí, vale? E despois temos tamén a antigüidade no corpo, que veremos a continuación. Con respecto á antigüidade no centro, a columna da vosa esquerda, esa columna é a puntuación que che dan unha vez que obtés o teu destino definitivo, vale? Cando teñades o voso destino definitivo, o primeiro ano que estades no centro con definitiva, ese ano puntuades 2 puntos. 2 o segundo, o terceiro ano 4 puntos e o cuarto ano 6 puntos. É dicir, se estades 4 anos no voso destino definitivo, acumularedes pois 14 puntos. Mentras non vos dean a definitiva, mentras non teñades un destino definitivo que vos axudiquen no CXT, por cada ano de provisional darán vos 2 puntos. Despois tamén puntúa se tes experiencia nun centro de especial dificultade, pero coa peculiaridade de que tes que estar nun centro dese tipo para que che puntúe. Que hai que ter en conta deste apartado? Pois algo moi importante. Vou intentar explicalo cun exemplo mellor, penso eu. Vos imaginadvos que eu participo no concurso xeral de traslados 5 anos como provisional e que non me dan a definitiva, vale? Entón, eses 5 anos nos que participei como provisional, acumulei, como vedes aí, 2 puntos por ano. Pero imaginadvos que me dan ese ano definitiva. Se me dan ese ano definitiva, cada ano que estea, se estou 4 anos, como explicaba antes, se estou 4 anos no meu centro de destino definitivo, sumaría 14 puntos. É dicir, pasaron 5 anos como provisional, pasaron 4 anos con destino definitivo, entón eu tería a puntuación deses 5 anos que estiven como profesional, que serían, lóxicamente, 10 puntos, e tería tamén para sumar eses 14 puntos dos 4 anos da definitiva, vale? Con esa puntuación, vale, coa dos dous apartados, a primeira vez que eu concurse desde a miña primeira definitiva a outro centro, digamos, a segunda vez que me van dar a definitiva, aí a Consellería o que fai é guardarme os puntos destas dúas columnas, é dicir, os puntos que teña como profesional e a antigüidade que teña o centro. Problema, que a segunda vez que concurse desde outro destino definitivo, a seguinte vez que participe no CXT, vale, para cambiar de centro, aí xa só me van contar os da antigüidade no centro. Só a primeira columna esa grande, de 2 o primeiro ano, 2 o segundo, 4 o terceiro e 6 o cuarto. Tendo en conta iso, sobre todo para aquelas persoas que vos den a vosa primeira definitiva despois de estar uns anos de provisional, pensedes niso de voume acercar un pouco. Igual vos é mellor non acercarvos, seguir acumulando puntuación, porque vos van sumar a primeira vez que cambiades, insisto, a puntuación deste apartado de provisionalidade que é a columna do medio. Con respecto á antigüidade no corpo, aquí onde vos van puntuar o tempo que teñades traballado anteriormente como persoal interino ou como persoal sustituto. Sería tamén a razón de 2 puntos por ano, sempre e cando sexa nunha especialidade no corpo no que aprobastes. Vale? Se fose, por exemplo, en corpos que sexan do mesmo grupo, imaginadvos, eu teño o corpo de escola de idiomas e teño o corpo de secundaria. Entón, cando eu participo no CXT por escola de idiomas, os anos que traballei en secundaria, a experiencia, en vez de contarme a 2 puntos, contamo a 1,5. E se traballei, por exemplo, imaginadvos que tivese, non é o meu caso, pero que tivese experiencia no corpo de mestres, é un corpo docente de seu grupo inferior, polo tanto, daríame 0,75 puntos por ano. Aquí vou dicir xa unha cousa para que non se me olvide, que é unha pregunta moi habitual que facedes, que é este ano vaime puntuar? É dicir, o ano que estou agora traballando puntúame, a ver, si, vaiche puntuar, pero non che vai puntuar todo o ano, porque, agora que estou falando de méritos e de baremo, todos os méritos que teñades para computar no CXT teñen que estar perfeccionados con anterioridade ao remate do prazo de presentación de solicitudes. Vale? Tede iso en conta. Ben, no CXT, no concurso xeral de traslados, por suposto, tamén se teñen en conta os méritos académicos. Vale? Estes méritos académicos teñen un límite de puntuación de 10 puntos. E que nos puntuaría? Pois, por exemplo, o título de doutor con 5 puntos,
un título oficial, tede isto en conta, oficial de mestrado, pregunta tamén moi habitual, é como se é oficial? Pois hai algún truco, por exemplo, se ten menos de 60 créditos, xa non vai ser oficial. Iso por un lado. Despois, normalmente, no propio título que vos dan do mestrado oficial, pon iso, pon a palabra oficial, normalmente. E despois, se tedes un mestrado que é anterior ao 2005, pois tampouco volverán puntuar polo simple feito de que antes do 2005 non había mestrados oficiais, polo tanto, non vai ser oficial e non vos vai puntuar. Despois, tede en conta que tamén só puntúa un. Igual que, se lembrades, nas oposicións era igual, só puntúa un mestrado oficial, pois aquí igual, vale? E serían 3 puntos por un mestrado. Suficiencia investigadora ou o DEA, o Diploma de Estudos Avanzados, tamén puntúa 2 puntos, e un punto o Premio Extraordinario de Doutoramento, Premio de Licenciatura ou Grau, e no caso das titulacións do conservatorio, a mención honorífica no grau superior. Tamén, por suposto, se tedes outras titulacións universitarias, vale, por exemplo, un grau, pois son 5 puntos, e se tes unha titulación de primeiro ciclo serán 3, e por unha de segundo ciclo, 3 tamén. Dentro dos méritos académicos, ademais do anterior, tamén forman parte as titulacións de ensinanzas de réxime especial e da formación profesional. Aquí só puntúa os certificados de idiomas de escolas oficiais de idiomas, vale? Aquí no concurso xeral de traslados non ten cabida un Trinity, un Cambridge, un Camões, etcétera, vale? Que saibades que aquí, no concurso xeral de traslados, desde un B1 xa puntúa, incluído galego. Entón, polo B1 de calquera lingua de escola de idiomas, vannos dar un puntiño, que está moi ben, vannos dar 2 polo B2, 3 polo C1 e 4 polo C2. Tamén puntúa se tedes títulos de técnicos superiores de artes plásticas e deseño, deportivo ou de FP, lóxicamente. E iso puntuará nos 2 puntos e puntúa 1,5 punto cada título profesional de música e danza. Permíteme facer unha pequena pausa neste vídeo para comentarche que case o 70% das persoas que o estades vendo non estades aínda suscritas á canle. Así que se che está gustando o vídeo, suscríbete e activa a campa de notificacións para que YouTube te avise cada vez que publique un novo vídeo ou directo. E chegamos ao apartado dos cargos e outras funcións, que é un apartado que tamén ten bastante intríngulis e que ás veces, pois, non sei como dicilo, como que nos levamos unha desilusión cando nun centro nos din mira, vas titorizar este grupo ou este nivel, vas ademais ser o coordinador, pois non sei, de sección bilingüe, e encima, pois titorizas ese ano alguén que veña a facer as prácticas do mestrado de secundaria ou do grau de primaria. Entón, ti posto a facer contas, ostras, un punto da titoría, outro punto da coordinación, 0,10 xa veremos despois das prácticas do mestrado ou do grau de primaria, voume sumar aquí en nada 2 puntos e pico. Non, olvidádevos, estes apartados, digamos que non son acumulativos entre sí, é dicir, o que estades vendo agora serían o 4.1, que é o da dirección, o 4.2, que son os outros cargos da dirección, e o 4.3, que son outras funcións docentes, non se suman as puntuacións, vale? Só vos van contar o que sexa máis beneficioso para vos. Por exemplo, se un ano és directora e tamén és titora, pois só che van contar os 4 puntos da dirección e non che van contar 5 sumándolle o da titoría, vale? Ademais, tanto o 4.1 como o 4.2 como o 4.3 tampouco se poden sumar á puntuación que haxa nos apartados 6.4, que imos ver dentro dun anaquiño, é o 6.6. O 6.4 é o de desempeñar cargos noutra administración, e o 6.6 é o que vos comentaba antes de 0,10 por cada titularización de alumnado do mestrado de secundaria ou alumnado do grau de as prácticas do grau de maxisterio. Vale? Entón, tedo en conta. Como xa dixen, director ou directora 4 puntos, 2,5 por outros cargos como vicedirector, subdirector, se fose o caso, xefe de estudos, secretario, secretaria. E despois, o de outras funcións docentes, aí puntúan moitísimas cousas, pero xa digo, só unha se as desempeñas o mesmo curso, vale? Se son en cursos distintos, pois non ides ter ningún problema para que vos sumen para o mesmo curso. Só poderías, por exemplo, ou puntuar por unha coordinación de ciclo, coordinación de proxecto avalar, coordinación de centro plurilingüe, de sección bilingüe, coordinador de auxiliares de conversa,
Tamén puntúa o coordinador do equipo de actividades complementarias extraescolares, da dinamización das TIC, o coordinador de biblioteca, da convivencia escolar, da mellora da calidade educativa, de programas internacionais, do equipo de normalización lingüística, tamén a coordinación da FCT, que son as formacións en centros de traballo da FP, do bacharelato internacional, tamén se és xefe de departamento, tamén puntuarías neste apartado, se és tamén asesor de formación, asesor de Antega, asesor a Avalar, asesor a Xiega, asesor da Consellería de Cultura ou director dun equipo de orientación educativa ou psicopedagóxica e, como xa dixen, tamén puntúa aquí, pois, se és titor dun grupo. Algo moi importante que debes ter en conta aquí tamén é que os cargos que desempeñastes e dos que teñades nomeamento durante o tempo que fostes persoal interino ou sustituto, pois tamén volo van puntuar. Iso sí, hai unha pregunta moi habitual sobre isto que é se o tempo que fun titora como sustituta me vai puntuar, vale? En principio, a resposta é que non. A non ser que teñades un nomeamento, que o aleguedes, etcétera, etcétera. Pero, en principio, non puntúa, teñen que ser de curso completo, esas titorías, vale? E as xefaturas de departamento, pois hai que ter nomeamento para que nos puntúen no concurso de traslados se o fixamos esta función como interino ou interino. A formación, por suposto, tamén puntúa no concurso de traslados. Concretamente, tedes ata 6 puntos, que son 600 horas. Puntúan cursos que xa vos puntuaron nas oposicións, pois vamos volver a puntuar aquí, vale? Simplemente con que sexan do Ministerio de Educación, Consellerías de Educación, universidades, con sinatura do reitor. É dicir, aquí tamén vos van puntuar, vale? Tamén puntúa impartir as mesmas actividades de formación superadas se as impartiches, pois tamén tirías puntuación, un máximo de 3 puntos tamén. E tamén é importante ter en conta que puntúa se és titular de varias especialidades do mesmo corpo. Do mesmo corpo. Por exemplo, eu ao principio dixenvos que tiña o corpo de Escola de Idiomas, galego de Escola de Idiomas, e teño tamén galego de secundaria. A min aí non me puntúa, porque o que teño é dúas especialidades de dous corpos distintos. Tería que ter dúas especialidades do mesmo corpo, vale? Outro caso, imaginadvos que sodes do corpo de mestres e vos habilitastes ou vos habilitaron de oficio por primaria. Tampouco puntúa, vale? Porque puntúa a especialidade que adquirades a través dun procedimento selectivo polo proceso de adquisición de nova especialidade dentro do propio procedimento selectivo. Hai algunha serie de requisitos con respecto ás actividades de formación con respecto ao CXT, vale? Por exemplo, 2 cursos online ao mesmo tempo, pois só me van puntuar un, vale? Iso sí, un online e un presencial sen problema ningún. Que máis puntúa no concurso xeral de traslados? Outros méritos a maiores que forman parte deste baremo, como poden ser as publicacións e os méritos artísticos e literarios. Publicacións, non vos vou enganar. Se tedes unha publicación, vale, algo publicado, libro, algún artigo nunha revista, ou que sexa, presentado, vale, o concurso xeral de traslados. Eu, desde logo, nunca vos garantiría, aínda que cumpra todos os requisitos que aparecen aquí, vos vou dicir, sí, non vos preocupedes que vos vai puntuar, vale? Digamos que o tema das publicacións a min pareceme algo quizáis demasiado subxectivo e incluso con un punto aí de oscurantismo. A experiencia de xente é esa, que é moi difícil que che puntúen unha publicación aquí neste apartado, pero xa digo, non deixades de intentalo. Despois tamén puntúa os premios en investigación, e innovación, e tamén a participación en programas de innovación educativa, vale? Por exemplo, coordinar un PROA, coordinar o plan proxecta, participar nun contrato de programa, impartir seccións bilingües, todo isto son puntuación que vos vai ir ao 6.2, que son 0,15. Como xa dixen antes, puntúa traballar noutros postos da administración educativa no 6.4, pero lembrade que non é compatible, non se suma a puntuación do 6.4 nin do 6.6 co 4.1, 4.2 e 4.3, que xa os expliquei, vale? Tamén puntúa ser membro dun tribunal, puntuarían todos os membros do tribunal a 0,5 puntos por ano. E despois, para rematar, está ese punto 6.6 que vos pode dar 0,10, que non é moito, dos 15, que podedes acumular aquí en outros méritos, pero que, bueno, son 0,10 por titorizar alumnado en prácticas de magisterio ou do mestrado do profesorado. Xa digo, non é moito, pero tede en conta tamén que encima, ademais de non ser moito, non é acumulable co 6.4
o 4-1, 4-2 ou 4-3. E ben, isto é o que puntúa no concurso xeral de traslados, vale?